Abrazos, choros, pero sobre todo moita alegría. A champaña voou na Illa de Arousa tras o sorteo da lotería de Nadal. A fortuna visitou o Concello Insular e por partida dobre. Os 2 cuartos premios se venderon na Illa de Arousa deixando na vila máis de 16 millóns de euros. Bueno, a verdade é que estuvo moi ben, tocaron os 2 cuartos premios, temos algo nos 2 cuartos premios, estamos moi felices. Dos 2 premios vendéronse máis de 80 series, un deles a través das rifas para a excursión de fin de curso do IES Illa de Arousa, o que fai que o premio estea totalmente repartido. A verdade é moi feliz saber que está super repartido na xente do pueblo, incluso eu teño unha tamén, así que por partida doble. Nada, a disfrutar do día, que é un pellizco importante para a xente, é un diñeiro que está por todo o pobo, que eu creo que vai axudar a economía, que está super ben. Teresa Barreiro, Linuca Dios e Begoña Santiago foron as que repartiron a lotería do Nadal do IES Torre da Illa, deixando unha millonada para gran parte da veciñanza da vila. Cada participación valía 5 euros, pero xogabas 4, pero vendemos máis de unha. Eu polo menos vendín 2. Linuca vendeu máis. Talonarios, talonarios estamos falando. De 2 ou 3 talonarios por rapaz venderon. Sí, moita lotería. Está moi repartida. Tanto as organizadoras da excursión como o loteiro mostraron a súa ledicia porque o premio tocase tan repartido. Claro, eso é o mellor de todo, porque ao ser do colexio, eu creo que rara vai a ser a casa que non teña algunha papeleta por aí. Eu encantada da vida, eu é que estou contenta de que me tocara a mí, pero de que teñamos todas, os nosos amigos todos, amigos que sei que lle fan moita falta, máis contenta todavía. E despois de repartir tantos millóns, os mozos e mozas do Instituto da Illa gañáronse a súa excursión. Agora só falta que a situación acompañe. Bueno, temos que pensar no coronavirus, non podemos mandalos moi lexos. Se fora noutra época, sí, pero de excursión van a ir fijo, non sabemos ainda onde, pero vamos sobre a marcha. O viaxe ainda non temos decidido. Os escolares venderon preto de 80 talonarios, o que supón un total de 4.000 papeletas, cada unha delas premiada con 4.000 euros. Unha choiva de millóns moi repartidos para a Illa de Arousa, o que fará que as celebracións continúen durante días e que este sexa un gran Nadal para a vila.